hoxe Héctor nos vai a falar da miopía, porque hai un estudio moi recente, seguro que teñen moitos de vostedes este trastorno na vista, que aligan directamente o uso de pantallas e a falta de luz. Yo creo que abusamos en general un poco de las pantallas, sobre todo el teléfono. Reconozco que casi como un adolescente. No, navegar por internet, ver cosas que me interesen y poco más. Vixo tele, pero a pantalla pouco. Unas cuantas horas, sí, unas cuantas horas, que lo usamos para todo. Yo un par de horas, como mucho. Un cuarto de hora, a mellor, que sei, como moito, entre que lles mando algún día a uns e outros. 2 horas ou así ao día pode dedicar pouco. Cuando cambio de la pantalla a un libro, tengo que coger las gafas. En la vista más cansada, tienes que forzar mucho más la vista. Yo porque me voy haciendo mayor, supongo, ¿no? Pero la gente joven, míralos todos, van a acabar todos con gafas. Ya muchos andan con gafas, no ven nada. El teléfono en cama no. Ah, no, a cama é dormir, non se pode andar vendo cousas raras, que despois non dormes. En cama no. Prefiero coller un libro que a mirar as pantallas, gustame máis. No, porque al final lo que hago es no dormir. Entonces, prefiero contar ovejas. Claro, a teoría todos a temos clara, pero Héctor, por que está vendo cada vez máis miopía? Mais ata o punto de que xa a día de hoxe 4 de cada 10 galegos temos miopía e non nos custanos ver sobre eses obxectos lonxanos. E aumenta máis, primeiro botábase a culpa sempre ás pantallas, ese abuso das pantallas, especialmente na xente nova. Pero unha nova investigación abre a porta que non só as pantallas poden ser as culpables, senón o feito de traballar, ler ou fixar a vista de cerca con pouca luz. Con pouca luz, É dicir, cando, por exemplo, estamos cosendo na casa, estamos lendo ou facendo esa actividade de preto e temos un flexiño pequeno que dá pouca luz ou pouca luz ambiental, ollo, porque estamos perxudicando moi probablemente a nosa vista. Cando facemos esa actividade tan de preto, a pupila ten que pecharse para que podamos enfocar cando estamos cosendo ou traballando algo de cerca, entón, claro, ao pecharse a pupila entra menos cantidade de luz. Se non o compensamos cunha boa luz ambiental, pois está sufrindo o noso ollo. Claro, porque para entendelo ben, creo que temos aí un grafismo para ver cal é a diferencia entre un ollo que está ben e un ollo miope, Héctor. Pois temos por aquí a maqueta, pero temos por aí tamén o grafismo e vámoslo ver perfectamente. Claro, cando a nosa imaxe entra a través da retina, non? Entón, nós estamos vendo calqueira imaxe, calqueira estamos vendo agora a televisión, entra a través do ollo esa imaxe, entra por aquí directamente. Que o que ocorre? Que logo a través pasa un sistema de lentes que temos aquí no ollo e proxéctase na parte de atrás, é dicir, aquí detrás é onde se proxectaría a imaxe. Cando temos miopía, vámoslo xirar para que se vexa perfectamente, cando temos miopía a imaxe entra por aquí, pero non se proxecta aquí, é dicir, non é como unha pantalla de cine, non se proxecta aquí, senón que se proxecta un pouquiño antes, é dicir, queda a imaxe a medio camiño e o que ocorre con eso é que vemos borroso, vemos distorsionado, e como lo corriximos? Pois cunhas lentes que poñemos diante do ollo para que se corrixa onde se proxecta esa imaxe. Cando poñemos as gafas aquí diante, xa se corrixe e xa se proxecta aquí xusto na retina onde comeza o nervio óptico para que envíe esa imaxe de xeito nítido. Claro, esa vista borrosa, dor de cabeza, non? Son eses síntomas de que algo non vai ben. E claro, cales son como as técnicas de corrección, non? Como podemos frear ese avance da miopía? Claro, porque todos coñecemos as clásicas lentes, poñemos os lentes e xa está, xa estamos vendo, ou incluso tamén os lentes de contacto, as clásicas lentillas que tamén serven para corrixir a miopía. Pero máis alá de todo isto, hai novas técnicas, igual xa non tan novas, pero que sí menos coñecidas, que nos poden axudar a solucionar esa miopía. Vai, a ver. Falamos de as clásicas ciruxías de miopía, pero tamén outro tipo de lentes que tamén as poden corrixir mentres dormimos. Anda, que me dís? Empezamos, se che parece, polo que sería a ciruxía. A ciruxía clásico que vai facer, temos dous tipos de ciruxía. Un que é a clásica que se chama de láser, a típica LASIK, que o que vai facer é coller e opera, entra directamente aquí no ollo, levántase a parte da córnea, levántase esta como se fora unha pestaña para atrás, actúa directamente un láser aquí, correxindo esta curvatura que vemos aquí. Bueno, pois esta curvatura, o modificala, o que vamos facer é correxir como se puxéramos unha lente diante. E logo están, como principal novidade, esas lentes que se poñen pola noite para ver ben durante o día. Ai, a ver. Claro, que masia esta. Claro, porque cando nos pensamos, cando os que levamos lentes de contacto, poñémolas polo día para ver ben os obxectos. Bueno, pois hai unhas que ti pola noite mentras durmes deixalas postas, pola mañá as quitas e logo ves. Correxiuse a miopía. A ver, non é maxia, é ciencia, e funcionan por qué? Porque o que fan
durante a noite, hai que pensar que esa lente de contacto é como unha especie como se fora unha ventosa. O que vai facer é modificar, ti cando após, modifica un pouquiño a curvatura do noso ollo. É dicir, esta curvatura que temos aquí diante na córnea, en vez de coller e operala como fai o láser, o que fai esa lentilla, cando poñemos, é modificar esta cobertura, como se fora aquí unha ventosa que a modifica. Cando polo día quitamos esta ventosa, a curvatura queda modificada durante unhas horas. Claro, eso sí, durante todo o día vas ter esa curvatura modificada e vas ver ben durante o día. Así que realmente sí que funcionan ese tipo de lentes de contacto que corrixen a miopía mentres durmes. Eso sí, a noite seguinte hai que volver a poñelas, porque senón deixas de ver. É unha solución temporal. Pero isto pode mercarse en farmacias, é dicir, existe. Claro, é un pouco máis complicado, porque o que ten que facer, temos que ir ao óptico, o que vai facer é facernos unhas lentes de contacto a medida. Chámanse lentes orto-K e o que fai é directamente medir a nosa córnea e facer unhas a medida. Non son baratas. Claro, se alguén que está pensando nelas, hai que calcular, sobre 1.000 euros as lentillas e hai que pensar que cada ano hai que cambialas. Entón, claro, é unha inversión, pero bueno, se queremos é unha opción que hai aí, que non é moi económica, pero aí está. Claro, estuve en das cenorias, a min isto que sempre me dicían de pequena, come cenoria que vas a ver mellor, seguro que a moitos de vostedes tamén. Pois ademais de poñer boa luz e traballar sempre con boa luz, hai alimentos que nos poden axudar a frear ese avance da miopía, non a van curar, pero sí poden frear. E falamos de alimentos de cor laranxa, sempre. Por que? Porque son ricos, primeiro, en antioxidantes e segundo, en betacarotenos. Eses betacarotenos, temos aquí as laranxas. Temos cabaza, temos laranxas, temos cenorias, a clásico de come cenorias que decías, pois ten a súa razón de ser. Ten betacarotenos que son moi bons para a vista, para que ralentizar un poquinho ese avance tamén de problemas de xeneración macular, de problemas de cataratas, así que todos eses alimentos naranxas van a axudar á vista. Estou vendo, claro, descansar a vista, que isto moita xente dirá, como se fai na práctica? Pois é a regla do 20-20-20, esta que se soe decir, non? O que temos é que descansar cada 20 minutos traballando, fixando a vista, descansamos cada 20 minutos traballando, descansamos 20 segundos mirando a 20 pés, que 20 pés de distancia, máis ou menos, a varios metros de distancia, así que cada 20 minutos traballando de preto, descansamos 20 segundos mirándolo a lonxanía, sen fixar en pantallas, sen mirar nada, mirando pola ventana para fora, para descansar a vista e ir acomodándoa. E logo, como decimos, sempre traballar con boa luz e sempre que estamos no exterior, lentes de sol. E por qué? Porque o problema da radiación solar é que moitas veces acaba perxudicando os ollos. Non a curto prazo, é dicir, ti saes á rúa varios días e non te vai perxudicar, pero ao longo de anos vai acabando, por exemplo, en problemas como a degeneración macular ou mesmo as cataratas temperás. As cataratas moitas veces acaban aparecendo igual, pero se as queres ter canto máis tarde mellor, usas lentes de sol para protexer a vista desa radiación solar que pode danar. Pois interesantísimo, Héctor, tomamos conta de todos estes consellos, porque é verdade que, en fin, o da miopía, pois cada día está máis extendido. Temos algunha preguntiña para ti, Héctor, que nos chegan? A ver que nos consultan os nosos espectadores. Imos ca primeira. Opereime de miopía hai 2 anos e volvo a ver borroso. É normal? É que a miopía volve. Claro, o que moitas veces non se conta cando te operas de miopía é que o ollo miope sempre é miope. É dicir, por exemplo, operaste con 20 anos, si é certo que a partir dos 40 igual non é moi recomendable a operación de miopía porque xa empezan a aparecer os teus problemas de vista. Pero tes 20 anos, operaste de miopía, todo moi ben, corríxese a miopía que tes nese momento, cando tiñas 20 anos, pero a miopía pode seguir avanzando e pode seguir... Si é certo que en 2 anos pareceme moi pronto. Normalmente anos despois, 2 anos é pouco. Pero si é certo que a miopía pode volver perfectamente, así que a operación non é definitiva de todo, pode volver 2 anos despois, igual hai outra patoloxía hai que mirar. Pois que interesante, imos con outra dúbida, Medín. A ver, dubido entre por lentes nocturnas ou operarme. Que debería facer? Claro, aquí hai que valorar varias cousas. Primeiro, a operación tampouco, como dicimos, non é para todo o mundo. Tamén ten un desembolso económico, máis ou menos anda polos 1.200 euros cada ollo. Entón, claro, é que isto é o problema que ten. Hai que calibrar, cada un ten que pensar, pois, claro, hai que ir calibrando ou directamente poñer unhas lentes de ver e xa está, solucionada a miopía. Cal é a mellor opción? Pois depende un pouco desa persoa, tamén depende da graduación que teña. Porque, por exemplo, esas lentes nocturnas que a corrixen ata persoas que teñan un máximo de
5 ou 6 dioptrías. A partir de aí xa non van correxir. Entón, claro, igual é mellor a operación. Hai que valorar cada caso e decidir un pouco cada un se prefire lentes nocturnas, operarse ou seguir como está. Bueno, pois, querido Héctor, moitísimas grazas como sempre. Un placer.